Despois de máis de 2 anos pechado, todo apunta a que o albergue de Carril comezará a recibir peregrinos este mesmo verán. Esta mañá asinouse o convenio entre o Concello de Vilagarcía e a Xunta que cede o uso deste inmoble durante 30 anos á Administración galega. Con este acordo, o albergue pasa a formar parte da rede de albergues do Camiño de Santiago. Calculamos que no verán o albergue de Carril xa poda estar acollendo peregrinos. Temos que decir que, é froito dunha colaboración institucional moi importante entre o Concello de Vilagarcía e a Axencia de Turismo de Galicia e que agora, solo nos falta ese equipamento. Porque logo da asinatura deste convenio é o Goberno galego o que se encarga de dotar de mobiliario este albergue, incluindo tamén toda a equipación da lavandería e do conxunto das dependencias. Pola súa banda, o alcalde de Vilagarcía celebrou acordo coa Xunta coa inclusión deste albergue na rede galega. Alberto Varela deixou atrás as discrepancias e agradeceu os trámites por parte de Turismo de Galicia. Porque a raíz da túa toma de posesión pois todo foron facilidades e así un gusto poder colaborar. Vou a ser mirar cara adiante, decirlle que a raíz de que el tomou posesión, pois todo foron facilidades para poder incluílo na rede de albergues e hoxe, como decía, temos esta instalación incluída na rede de albergues da Xunta. Somos un concello colaborador. En a mesma liña, o director de Turismo de Galicia. Reiterar esa boa colaboración, esa boa disposición, desde ese primeiro momento en que fixemos a primeira visita aquí a Carril e despois toda esa secuencia de acontecementos de pequenas reparacións, postas en servicio de algúns suministros que, grazas a boa disposición do Concello, nos permiten hoxe que Vilagarcía teña ese primeiro albergue, ou vaya a ter xa en pouco tempo, ese primeiro albergue de peregrinos. Na visita desta mañá aproveitouse para lembrar o investimento levado a cabo polo Concello a través de fondos da Deputación para a recuperación deste edificio. Daquela investironse 600.000 euros para a transformación da estrutura dun inmoble en desuso neste albergue que dende hoxe, durante as próximas 3 décadas, vai xestionar a Xunta. O albergue conta con 30 prazas nunha superficie de máis de 440 metros cadrados repartido en varios andares.